Boas noites, acabamos esta semana cun aire frío e choivas por toda Galicia, cunha cota de neve superior aos 500-600 metros. Pero luns mellorará moito. Non fagan caso ao meu compañeiro. O aire seguirá frío e haberá altas presións polo noroeste. Ao longo do día irá mellorando ata a noite, cando o vento soprará con maior intensidade. E agora vamos cos deportes. Estamos no martes, cala a boca. A situación meteorolóxica irá marcada polos ventos fríos do norte. Cara a noite, as choivas caerán de norte a sur. Pero alégrame informarles de que en Andalucía o mércores fará un excelente día de playa. Mira, larga de aquí. A ver se che despiden xa. O mércores seguirá o aire frío, con ventos do norte. Os chubascos máis probables serán na provincia da Coruña. As temperaturas non variarán moito, pero haberá helada. Moitas grazas e que pasen un bo inicio de semana. Este mes non cobras. Boas noites, aquí temos unos datos sobre o clima en A Coruña. Como podes ver, o clima é oceánico, hai unhas precipitacións de 10 grados, as cales non baixan nos momentos máis fríos, máxima de 20 grados, hai precipitacións moi abundantes, e nos últimos anos han disminuído considerablemente. E agora vamos cos deportes.